Achégase a matanza e en Electrodomésticos Laje queremos facercha máis doada. Ven a ver as nosas picadoras multiusos para todo tipo de produtos e que tamén funcionan como embutidoras. Ampla gama de envasadoras ao vacío e bolsas de envasado en todos os tamaños. Tamén poñemos a túa disposición o gancho pesador digital de alta precisión. E ven coñecer o noso produto estrela, a atadora de embutidos. Fabricada con materiais de última xeración, permitiráche elaboralos nun tempo récord e, o mellor de todo, cun prezo moi asequible. Non esquezas ademais que en Laje ofrecémosche servizo técnico para toda a maquinaria. Catorce negocios de hostalería da Ribeira Sacra serán os beneficiarios das axudas para a renovación das súas terrazas. O Consorcio de Turismo resolveu no pleno deste luns a concesión destas axudas. No caso de Chantada, recibirán as 2 establecementos emprazados no casco histórico e no contorno da Praza de Santa Ana. En total, o importe das axudas para todos os beneficiarios nos concellos de Monforte de Lemos, Sober, Quiroga, Pantón e a Teixeira e Parada de Sil ascende a 40.000 euros, os que hai que sumarlle o investimento privado de cada establecemento. A finalidade destas axudas, como as relataramos en varias ocasións, é a de promover unha imaxe unificada deste destino turístico nas zonas de maior afluencia turística fundamentalmente. Para iso, a remodelación do mobiliario ten que realizarse baixo uns parámetros concretos. Segundo informaron algunhas fontes do Consorcio, de cara ao vindeiro ano ampliaránse estas axudas cunha nova convocatoria na que Turismo de Galicia e o Consorcio poderían destinar arredor de 200.000 euros. Por outra banda, a sesión plenaria deste luns en Monte de Ramo tamén puxo sobre a mesa o inicio dos trámites para a adhesión da Ribeira Sacra ao Sistema Integral de Calidade Turística de España en destinos. Isto implicaría beneficios como a promoción e o asesoramento baixo paraugas de Tour España. Entón, nós vamos a insistir